a beer belly, get these mutts away from me, you know. I don't find this stuff amusing anymore. If you'll be my bodyguard, I can be your long lost pal. I can call you Betty, and Betty, when you call me, you can call me out. A man walks down the street, he says, why am I short of attention? Got a short little span of attention, and oh, my nights are so long. Where's my wife and family? What if I die here? Who'll be my role model now that my role model is gone, gone? He ducked back down the alley with some roly-poly little bat-faced girl. All alone, they'll wake up. Well, Joanna, she runs the country. She runs in Durban and the Transvaal. She makes a few of her people happy. Oh, she don't care about the rest at all. She's got a system they call apartheid. It keeps a brother in a subjection. But maybe pressure will make Joanna see how everybody could live as one. Oh, give me hope, Joanna. Hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. Give me hope, Joanna. Hope, Joanna, hope before the morning come. I hear she makes all the golden money to buy new weapons in the shape of guns, while every mother in a black Soweto fears the killing of another son, sneaking across all the neighbors' borders, now and again having little fun. She doesn't care if the fun and games she play is dangerous to everyone. Oh, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. Give me hope, Joanna. Ben, e despois desta reportaxe do Obradoiro de Imaxe, vamos a tratar o primeiro tema dentro desto que é a televisión. Por exemplo, ti, María, pensas que a televisión ten que ser un archivo histórico do que sucede nas Pontes, ou máis ben algo para tratar os temas da actualidade? Eu penso que podería ser as dúas cousas. É dicir, tanto tratar o archivo histórico como a actualidade. As dúas cousas pareceme bastante interesantes. Estás de acordo? Sí, eu estou de acordo con María. Sí, eu non. Por que non? Eu penso que os temas que se deberían tratar na televisión terían que ser só os temas do povo. Pero que está falando dos temas do povo. No. Sí, o que pasa que poden ser os No. antigos ou tamén os que se tratan na actualidade. Penso que estos son bastante interesantes. No. Eu o que penso que está, por unha parte que está moi ben a televisión das Pontes, é porque en plan archivo, como ti dicías, pois é algo que queda no povo, eso ninguén o poderá sacar. É algo que queda que agora, gracias a que temos estes medios que antes non tiñamos, antes tiñamos recordos das Pontes de cando de fai anos, en libros e tal, e agora que temos a televisión, pois moito mellor cousas visuales que non de lectura. Sí, pero a base da programación da televisión das Pontes debe estar pensada para tratar esas noticias dentro das Pontes, esas cuestións que podan levarse a cabo dentro das Pontes, ou máis ben para que ti encendas a tele na túa casa e ves esa imaxen de fai 10 anos ou cousas que aconteceron fai 10 anos. Eu personalmente penso que a mí as imaxes de fai 10 anos non me interesan. Non, as dúas cousas son interesantes. Pero Sí, bueno, a mí sí me é dan a interesante elegir ver como elixo as da hora. Sí, é interesante como ver como era o pobo fai 10 anos, onde estás vivindo ti, cousas así. A mí parece interesante, polo menos. Pero tampouco é cuestión de estar poñendo todos os días cousas de fai 10 anos, porque entonces tamén chega a ser aburrido. Pero tampouco se está compaxinando as dúas tratando cousas pode chegar a ser un resultado. Sí, pero pódense xuntar as dúas cousas e tamén colaborando coa radio. As dúas xuntas pois poden poñer tanto da actualidade como un pouco, eu penso que todo é importante. Pensades que pode entretener a tele tanto como a radio? eu penso que sí, Incluso. é máis aínda. Mais porque é moito mellor as cousas que por exemplo, a radio solamente a podes oír. En cambio, a tele xa estás utilizando dous sentidos que son a vista e o oído. E penso que é algo moi importante. Moito mellor, máis ou menos, vamos. Sí, eu tamén penso como Silvia, que é máis interesante ver unhas imaxes
e aparte oílas que simplemente estar escoitando un aparato. Para min, polo menos. Eu penso que non, porque na televisión, pois vale, podes ver unhas imaxes, pero a radio é moito mellor, porque estás, pois, podes estar toda a noite, todo o día, as 24 horas que ten o día, escoitando Eso non ten nada que ver, porque... porque... E, sin embargo, na televisión, pois non. Bueno, eu tamén Sí que podes. No, Sí podes. No, Sí porque podes. tú, dime unha televisión que estexa aposta pola noite. Mira, eu douche razón nunha cousa, por exemplo, viaxantes camioneiros e tal, que van pola noite, pois, por exemplo, non vai levar unha tele. Eu para eso vexo ben, pero para estar na casa e tal, moito mellor a tele que a radio, porque a tele pode abarcar a radio e aínda máis. Eu penso que a tele é máis entretenida, sí. pero tamén ata máis a unha persoa. Se queres ver a tele, tens que estar sentada diante dela, non te podes mover. E coa radio podes andar por toda a casa. Sí. O que pasa que iso tamén, a televisión... Bueno, María, perdona, pero agora hai teles portátiles, así que non... Pero eso eso non non te tiro o luxo de comprar unha tele portátil. Non faledes todas ao Como mismo te tempo. permites o luxo de... Non faledes todas ao mismo Sí, tempo. o luxo dunha radio portátil, si queres vamos ahora mismo a unha tenda e preguntamos o precio. Non, eu non me refería a iso, Dunha tele Silvia. portátil, guapa. Eu non me refería a iso. Aparte, estamos desviando un poquinho do tema. Sí, pero Aparte de que a radio dé máis mobilidade que a televisión, a pregunta era si pensades que a tele como televisión, tendo en conta as cousas que ten a favor e as cousas que ten en contra da radio, pero a tele pode chegar aos hogares, pensas que a xente das Pontes pode chegar a interesarse por a televisión, por os programas que se poidan facer aquí no Obradoiro de Imaxen, igual que os programas que se están a facer en Radio Home. Sí, eu penso que sí, incluso moitísimo máis interesarse moitísimo máis pola tele que por unha radio. Sí, está porque claro. ademais ves a xente que conoces, na radio non digo que non, podes escoitala, pero penso que te chama máis a atención pois ver o que está facendo a xente do teu. Cabría entón a posibilidade de mezclar esos vídeos históricos cos reportaxes da actualidade, de noticias aquí Sí, das Pontes. sería unha boa idea. Sí. Ben, en canto ao horario de emisión, cal pensades que debía ser o apropiado? Non me refero a que digades, por exemplo, de lunes a vernes de 7 a 8 da tarde, non. Deberíase tratar facer pouco ben feito ou traballar moitas horas, repetir moitos programas para que a xente supera que está funcionando. O ben feito sempre vai ter máis audiencia. E se para facer unha cousa ben feita vai falta menos horas de emisión, pois é igual. Cada vez irán a máis, irán a ir mellorando e acabarán cunha boa audiencia e cunha emisión bastante longa. Hai que traer matamoscas. Non fumita. Pensades que da mesma forma que vai haber unha televisión local por cable que vai estar acompañado de outras 29 cadenas de televisión, o feito de non estar emitindo tantas horas como poden estar emitindo as televisións públicas e privadas que vamos a ter, vai facer que a xente pouco a pouco se vai olvidando da televisión local? Non, porque sempre é interesante escoitar algo sobre o noso povo. Pode que non a vexan moito de seguido, pero sempre vai haber unha xente que a vexa e vai ter bastante audiencia. O mellor a audiencia que máis vexa a tele do povo, pois será a xente maior. Eu penso que o poñer tantos canales, pois a tele das Pontes vai estar un pouco máis de lado e vai ser como colles o mando, pasas, se hai algo que te interesa ves un pouco e tal, pero eu penso que vai quedar na última. Sí, eu tamén penso que a tele das Pontes o primeiro vai ser de facer moito caso, pero que non, que con tantas cadenas como vai haber, que se vai deixar de lado e vai se olvidar. Eu penso así vamos. Que se vai deixar un pouco de lado, sí, pero eu penso que non se vai chegar a olvidar. Sempre vai haber algunha persoa, ou bastantes, que queiran saber o que está acontecendo agora mesmo no seu povo. Non moito. Non, eu non digo que moito, que vai haber moitas cadeas e vai haber moita disputa televisiva, pero si vai haber xente que a vexa. Ya la mando. Sí, pero para saber, por exemplo, as noticias das Pontes tamén poden recurrir á radio, que agora Tamén poden recurrir para saber as noticias de outra
Sí, iso é verdade, de outros lugares Para a Radio das periódico. Pontes, eu penso que vai ter pouca Eu penso que audiencia. non. Bueno, depende. Si vosotras dúas, por exemplo, vais facer un programa, pois vale, ao mellor disminúe a audiencia, pero... Ben, xa que dous, Gracias, vamos a ver, Patricia e Silvia, non? Sí. Vades a facer un programa. Como pensades captar o interés da xente para que non escolla o Obradoiro da Imaxe no momento que se vai estar emitindo o voso programa e non escolla outras das 29 cadeas que hai? Non sei, pensamos traer xente xove, que normalmente todo o mundo interesa ver os seus amigos na televisión. Pois un pouco falar do que a todos os interesa, a movida, os pais, cousas así. Vamos a facer un programa de xuventude que é a xente que ven máis a tele nunhas horas determinadas, que vai ser cando os pais vai a sair o noso programa, e vamos falar de temas que de verdade les interesa, desos temas que non se poden falar moito cos maiores. Aquí vamos falar sen ningunha maneira de tapar as cousas, cousas ás veces boas, ás veces malas. Si, aquí vais a dicir todo. Polo que vexo, estades asimilando a actualidade con xuventude e os distintos vídeos que poida haber grabados de cousas de fai anos cos maiores. Vais a repartir a audiencia desa forma, o sea, cando xa algo de un programa que recolle imaxes de fai 10 anos, estará a xente maior diante da televisión. Eu penso que teria que estar todo o mundo, non vendo todo, non que se repartise según a idade. Eu penso que todo o mundo teria que ver todo. O que está claro que non nos podemos limitar a un grupo de poboación, porque nas Pontes hai tanto adultos como xoves, como nenos, como vellos. Cada programación tendrá que ser para a xente que lle interesa ese tipo de programación, e non temos que poñer, por exemplo, todo programas de xuventude, porque hai persoas maiores que o mellor non lle interesa. Ten que estar un pouco repartida a cousa. Pensades tamén que o coste desas 900 pesetas ao mes é un coste elevado, debería de haberse emitido por antena? No. Pensades que vai chegar realmente a todos os fogares das Pontes? Eu penso que non. Vai chegar a non moitos, Non moitos. A min, personalmente, non me parece moi caro. A ter tantos canales de televisión non me parece caro. O que pasa que, non sei, o que vai pensar a xente, tal vez que vai ser toda unha estafa ou cousas así. Eu, con que estou dentro, pois sei como vai ser e pareceme realmente barato. Pero eu penso que... Bueno, tamén hai que poñer que fanlle falta o diñeiro á televisión para o material e todo eso. Bueno, A verdade non é caro, pero eu penso que vai ser un pequeno obstáculo para a audiencia. Eu penso que sí. Pequeno, pero vai haber unha porcentaxe da poboación pois que non quera pagar esas 900 pesetas. Vai ser pouca, pero algunha vai ser. Pensades que os programas que estamos a facer entre todos nós, que a nosa falta de experiencia e a falta de medios vai facer imposible a competencia con as demais cadenas, entonces? É que competir non se vai poder competir, porque os medios xa que temos non sei que teñen esta televisión e que teñen as privadas ou as públicas son moi diferentes, pero ainda así na nosa medida si podemos facer algo. Cales pensades que son os obxectivos a seguir aquí na televisión? Cales deberían ser, vamos? Desde dentro, como poden opinar Silvia e Patricia, ao facer un programa se dixeron que iba a ser un programa orientado á xuventude con temas de interés para que a nosa xuventude este pendente do que se pode tratar na televisión. Os outros programas, incluso ti, por exemplo, que estás a facer un programa na radio, como pensarías que se pode captar xente para aquí por Obradoiro? O mismo ti tamén, desde fora? Que habría que haber na televisión local para que ti, ante 29 cadenas de televisión, pois dixeras, hoxe vou a ver o Obradoiro da Imaxe? Eu penso que un dos obxectivos é elaborar programas que lle interesen a xente das Pontes. Non sei que programas poden ser eses, pero eso sí teñen que ser interesante para a xente deste pobo. Poden ser, pois, tanto do pobo fai 10 anos como do Xeche, como que traten o que lle ocurre a xente aquí. Que sexan programas pois que non estexan vistos noutras cadenas, programas novos.
Pensades que a falta de medios pode suplirse ca imaginación? Sí, claro que sí. Sí. Un bo programa se ten un argumento bon, aunque non este ben os decorados, non sexa moi un estudio un pouco pequeno e tal, se é un bo programa, a xente vai no ver. Unha boa idea sempre vai poder cos problemas que hai. Fernando,